Imos dicilo claro. Un cargo público investigado por agresión sexual. Unha homenaxe organizada polo Partido Popular e ningunha soa palabra á vítima. O 4 de xuño de 2025, o conselleiro do Mar, Alfonso Villares, recibe unha notificación do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza. Está sendo investigado por unha agresión sexual denunciada hai 6 meses nos xulgados de Ferrol. O presidente Rueda sabíao e calou. Ningunha acción, ningunha medida. Cando se fixo pública a denuncia, en lugar de apoiar a vítima, o Partido Popular montou unha homenaxe ao conselleiro dimitido. E, mentres tanto, a conselleira de Igualdade da Xunta, Fabiola García, dicía isto. Só podo ter boas palabras para Alfonso como compañeiro, cunha decisión que lle honra. E isto é igualdade. De que lado está a conselleira? Da vítima ou do agresor? No pleno de Pontareas, dende PEC e o PSOE pedimos unha condena clara á violencia machista e un apoio institucional ás vítimas. Pero a concelleira de Igualdade, Raquel Plana, negouse a condenar os feitos. Dixo que non se podía condenar nada sen sentenza. Nin se podía falar de agresor ata que o diga un xuiz. E nin sequera nomeou a vítima. A nosa prioridade é a vítima. A deles, a imaxe do agresor. A violencia machista non só é física, tamén é institucional. Cando as institucións non condenan, cando as institucións gardan silencio ou cando se poñen de perfil, tamén son cómplices. Nun contexto de feminicidios, agresións e retrocesos, o Partido Popular segue calando, tapando e mesmo aplaudindo aos seus. A concelleira de Igualdade tivo a oportunidade de apoiar as vítimas e decidiu protexer a un presunto agresor e ao silencio do seu partido. Dende PEC sentenciamos que a violencia machista tamén é política e quen non condena é cómplice.